Bo día, alcalde, presidente da Diputación, alcalde, presidente da Nación, delegado do Goberno, Regueiro, secretario de Galicia Calidade. Bo día a todos e a todas. Quero, en primeiro lugar, como delegado da Xunta da Galicia, dar as grazas por acompañarnos neste inicio do que promete ser unha feira do viño de Valdeorras moi exitosa. É un pouco viendo unha reflexión persoal desde a miña infancia fui un testemunho da cultura do viño. Os meus pais eran viticultores. Acórdome de ir co meu pai, coa mula diante, labrando, facendo a escava, logo facendo a poda, a máquina de sulfatar cando era de mochila, logo prueba de motor, a pisa da uva, logo vemos tamén a estrujadora, e fun testemunha dos cambios que se foron producindo no noso mundo vitivinícola. Daquela forma tradicional de traballar, temos que manter, digamos, esa esencia, pero tamén ir profundizando na modernización, como se está a facer en todos os arreos, en concreto aquí na de Valdeorras, a industrialización, a calidade, a externalización, a exportación. Eso xenera riqueza. Riqueza que fomenta que a xente queda no seu ámbito de nacemento. Riqueza que, ademais, promove o movimento de economía e tamén o turismo. Temos que potenciar o turismo enolóxico, que iso é algo que tamén nos favorece. O viñedo tamén supón un elemento de belleza paisaxística e tamén nos axuda a loitar contra o lume. O sea, todos son ventaxas e beneficios. Todo froito do traballo dos agricultores, adegueiros, empresarios e veciños. Valdeorras tamén é un territorio que ten moito que ofrecer en cuanto a paisaxe, en cuanto a patrimonio, en cuanto a tradición, en cuanto a cultura, en cuanto a gastronomía, en cuanto a viño. Que dicirlo o Godello, e como xa teño refletido, 100 puntos Parker, que é un orgullo para a nosa provincia e para a nosa comunidade autónoma. Pois inauguramos a cita por excelencia do viño de Valdeorras, unha festa que alcanza a súa 25 edición e que sae do calendario tradicional para dar cabida neste entorno como é Viloira, no cual tamén temos aquí a delegación da Xunta de Galicia para todos os cidadáns e tamén a oficina da Diputación a prestar servizo a toda a veciñanza da comarca. Este ano, o Consello Regulador preparou un extenso e variado programa que non só pon acento nos viños, producido nesta exclusiva zona, senón que recalca o contorno natural na que medran as vides, as técnicas tradicionais, como xa falaba, xunto ca innovación das adegas. Cultura baseada no viño, que aquí Valdeorras, como ben sabemos, é un referente. Falaba do recoñecemento do Consello Regulador, coa intensa actividade, e por o compromiso na dinamización do noso rural, que dicir da recuperación posta en valor das castas autóctonas, o Godello que está a triunfar en toda España e no ámbito internacional. Como volvemos a repetir, un elemento de orgullo para todos nós. Citas como a que hoxe inauguramos dan conta de que Galicia ten unha parte da súa potencialidade no rural e iso hai que verlo como unha oportunidade para darlo a coñecer, tamén para singularizar a nosa oferta turística. Galicia gusta, Galicia está de moda. O ano pasado superamos 7 millóns de turistas e neste cuadrimestre xa vamos por máis de 1 millón de visitantes. Isto demostra que, ademais de recibir máis visitantes, estamos realizando un bo traballo de turistas que a chegada durante os 365 días do ano. O enoturismo preséntase como unha estrategia opción, que fala tamén do de das bodegas abertas, o sea, dar a coñecer a xente da fora a forma de traballar os nosos viños e a nosa riqueza de produtos que temos para ofertarlles. Tamén o deseño do plan territorial de sustentabilidade turística e enogastronómica de Galicia, con fondos europeos Next Generation. Necesitamos 1,5 millón de euros para atraer un turismo sostible. Baixo tamén o lema da ruta do viño milenaria, inclúense medidas que potencien a posta en marcha de ferramentos de digitalización que impulsen a ruta do viño na comarca e o turismo industrial, que tamén temos aquí un claro exemplo na comarca de Valdeorras. Queremos impulsar a potencialidade como destino de observación do firmamento. Tamén nesta comarca temos un elemento moi relevante como é no Concello da Veiga. Medidas de digitalización e tamén
poñemos líneas de axuda para envelhecemento, establecemento, alojamento e restauración de adegas. En fin, pouco máis que refletir, únicamente decir viva o viño de Valdeorras, viva a comarca de Valdeorras e que isto sea un éxito. Moitas gracias.